A concelleira de Igualdade, Silvia Grafojo, presidiu a 7ª reunión da Mesa Local fronte á violencia de xénero de Lousame. Na xuntanza celebrada por videoconferencia presentouse o programa Lousame Coeduca, que vai desenvolver o Concello en colaboración co Colexio Cernadas de Castro, subvencionado pola Secretaría Xeral de Igualdade. Trátase dunha serie de actividades de sensibilización dirixidas ao alumnado de entre 3 e 16 anos que buscan promover a igualdade e mellorar a convivencia ao tempo que se desbotan os estereotipos de xénero. O programa comezará unha vez superadas as restricións actuais por mor do coronavirus. Os máis pequenos de infantil a quinto de primaria desenvolverán obradoiros sobre corresponsabilidade familiar, educación emocional e visualización das mulleres da súa contorna. Os alumnos de sexto de primaria e secundaria traballarán sobre a erradicación dos estereotipos e da violencia de xénero mediante o cine, o teatro, o baile e a radio. Tamén se abordará a resolución pacífica de conflictos. Por outra banda, a concelleira informou sobre as últimas actuacións desenvolvidas polo seu departamento. Destaca a participación na campaña Estamos Contigo do Ministerio de Igualdade, que ten por fin facilitar información sobre os recursos contra a violencia de xénero durante o confinamento, dirixidos principalmente a mulleres que precisen asesoramento ou atención psicolóxica. Silvia Grafojo informou tamén da recente aprobación do terceiro Plan de Igualdade de Oportunidades entre Homes e Mulleres 2020-2024. Esta nova edición do plan busca garantir unha atención integral ás vítimas ao tempo que sensibiliza a cidadanía. A mesa volverá a reunirse transcorridos 6 meses para analizar o desenvolvemento do plan.